Cando escoitamos a palabra idadismo, adoitamos pensar no trato discriminatorio que dan algunhas empresas e institucións ás persoas maiores que se ven incapacitadas para acceder a moitos servizos que cada vez máis só se prestan de forma telemática. Isto fai que esas persoas con escasa ou nula formación digital acaben sentindo que xa non son válidas para esta sociedade. Con todo, creo que non prestamos a atención suficiente a outro tipo de idadismo persistente e que non é exclusivo da actual era digital, senón que leva tempo connosco. Estamos a falar dun idadismo de proximidade ou quilómetro cero, que é aquel que de forma máis ou menos inconsciente inflinxen aos maiores as persoas da súa propia contorna, mesmo da súa familia. Refírome ao abandono que en ocasións sofren por parte dos seus achegados, que ven, atafegados polo ritmo de vida que nos impón o sistema económico ou por simple egoísmo ou falta de empatía, deixan de lado os seus maiores para aparcalos en centros de día ou residencias nos que en moitas ocasións son infraalimentados, maltratados ou privados de coidados básicos tanto a nivel físico como afectivo. O idadismo é algo do que, como case de calquera outra cousa, o capitalismo sabe sacar partido, xa que normalmente eses centros de xestión maioritariamente privada buscan exclusivamente a rendibilidade, convertendo aos seus usuarios nunha mercadoría máis mediante a cal obter beneficio.